A importancia da monarquía ao longo da historia da construción da catedral faise evidente no Panteón Real, onde están enterrados tanto reis como as raíñas. A raíña Berenguela, filla do conde de Barcelona Ramón Berenguer III e esposa do rei Afonso VII, desempeñou un papel fundamental no goberno. Aínda que residía en León, a súa devoción e visitas a Compostela eran frecuentes, ata o feito de ser enterrada na catedral, inaugurando efectivamente o carácter rexio do Panteón. Da súa figura xacente, probablemente esculpida arredor de 1211, podemos destacar o longo brial e a coroa, que reflicten o seu status real, así como unha certa semellanza coas figuras xacentes da escultura romana da Antigüidade clásica. A outra raíña enterrada neste espazo é Dona Xoana de Castro, procedente dunha familia cunha especial conexión coa catedral e cun papel destacado na Galicia da época. A súa inclusión no Panteón Real puido estar motivada polo seu desexo de manter o status real obtido a través do seu matrimonio co rei Pedro I en 1354, aínda que este tan só durase un día. A súa tumba está esculpida polos 4 lados con numerosos escudos heráldicos e un programa iconográfico relacionado coa vida de Cristo. A súa estatua xacente é un bo exemplo de escultura funeraria gótica.